Ás 9 da mañá, a alcaldesa de Cambados acudía aos xulgados para atender a citación da xuíza. Fátima Abal compareceu en calidade de investigada por un presunto delito de revelación de segredos. Tras case 2 horas en dependencias xudiciais, a rexedora asegurou estar tranquila e non quixo facer declaracións aos medios. Si falou cos xornalistas o abogado do denunciante, que explicou que a alcaldesa se colleu o seu dereito a só responder a preguntas da súa letrada. Temos a prohibición expresa de facer declaracións, co cual non vou facer declaracións de ningún tipo. E, adicionalmente, pois, a esta parte, ou este letrado, esta representación foi vetada nas preguntas. Simplemente, pola miña parte, eu creo que non podo contar nada máis. Ten un dereito a contestar as preguntas das partes, de unha das partes, dos letrados, do xuíz, do fiscal, e acolleuse só o seu dereito de declarar as preguntas da súa letrada. A causa deriva da denuncia dun policía local da vila, tras unha crítica do Partido Popular sobre un concurso de mobilidade do corpo que estivera rodeado de polémica e que fora recorrido polo denunciante. Fátima Abal publicara en redes sociais que un traballador do Concello estaba a ser investigado por varios xulgados da provincia. Aseguraba tamén que estaba embargado por varias entidades. A pesar de que non daba nomes, o policía local sentiuse aludido e levou a situación aos tribunais. A maxistrada tamén chamou a declarar como testemuñas a secretaria e interventora municipais.